nas casas formábase un baile nunha casa, e comigo principiábase a tocar a pandereta, e veña baile, a gota, a moiñeira, o paso doble, o valse, en fin, todos os bailes que había, danza, mazurca. Eu estou falando daqueles tempos porque estuve naqueles mundos, e máis agora estou nos de agora. Hai máis de medio século, en plena ditadura franquista, un grupo de persoas soñou con algo que semellaba imposible. O galego, esa lingua que vivía nos fogares, nas aldeas, nas cancións, merecía o seu lugar na ciencia, na universidade, nas tecnoloxías e en todos os ámbitos da vida das galegas e galegos. Así naceu o Instituto da Lingua Galega, o ILGA, un espazo onde a paixón pola lingua se converteu en traballo e a curiosidade se fixo método. Aquel grupo de persoas conseguira o seu obxectivo: preservar, investigar e impulsar o galego, unindo memoria, ciencia e futuro. Dende a sociolingüística ata as tecnoloxías lingüísticas, dende o estudo do galego oral ata o das redes sociais, ao longo destes 50 anos, o ILGA investigou o pasado e o presente do galego, recompilou o seu patrimonio escrito e oral, estudou os nomes dos nosos lugares e das nosas xentes, editou textos antigos, debuxou mapas das nosas falas, creou bases de datos, corpus, ferramentas para a docencia e investigación. Tamén creou a norma que hoxe empregamos para escribir e ensinar o galego. Neste tempo, non esqueceu abrir a lingua ao diálogo co mundo e traballar pola súa proxección internacional e social. Cada ano recibe visitantes doutras universidades, abre as súas portas a centros escolares, organiza obradoiros e fai publicacións que achegan a lingua á sociedade, atraendo talento novo, formando especialistas e incorporando novas xeracións de investigadoras que manteñen vivo o impulso. Son moitos os proxectos levados adiante polo ILGA, pero hai dous que ilustran ben a historia desta institución, dende a súa creación ata a actualidade. O primeiro deles botaba a andar nos anos 70. Comezábase a esbozar un mapa da nosa fala, feito palabra por palabra, casa por casa, aldea por aldea. Un equipo do ILGA percorreu Galicia enteira petando en cada porta, gravando voces, recollendo palabras, sons e xeitos de dicir das distintas zonas do mapa galego, dando como resultado o Atlas Lingüístico Galego. Este traballo recolle a memoria viva do país, un retrato da lingua na súa variedade. Grazas ao Atlas, sabemos como soaba Galicia e podemos ensinarlles ás novas xeracións que cada acento é unha historia, cada palabra unha raíz, e que cando eu digo "Viste lo que está a facer o ILGA?", hai quen di Vistes o que está a faer o ILGA? Viste o que está facendo o ILGA? Miraste lo que está facendo o ILGA? Viste lo que está facendo o ILGA? Viste o que está facendo o ILGA? 50 anos despois, o ILGA segue innovando e impulsando o idioma. Agora, o reto é outro: facer que o galego viva tamén na tecnoloxía. O proxecto NOS, realizado en colaboración co CITIUS, leva a lingua ao mundo digital, ás aplicacións, a inteligencia artificial e, en xeral, aos últimos avances das tecnoloxías da fala. O saber que antes se almacenaba en gravadoras e cadernos, hoxe vive na rede, no mundo virtual. Grazas a este proxecto, creáronse recursos e modelos para conseguir que as máquinas comprendan e falen cada vez máis galego e para asegurar deste xeito que ningún avance tecnolóxico deixe atrás a nosa voz e que esta siga presente no futuro. Perdoade a interrupción. Eu falo galego estándar, pero xa estou actualizándome, así que vou ir practicando. Viste de lo que está facendo o ILGA? Hai máis de 50 anos, o ILGA deu os primeiros pasos para visibilizar a nosa identidade. Hoxe, ese camiño continúa, con novas voces, novas tecnoloxías e novas xeracións que arrequecen o saber lingüístico e que anos despois seguen poñendo
o galego no mapa.